Ola, que hai? Son Gael. Bueno, seguramente vos coñecedeme por Gaelciño, non? Porque miña avoa Rosalía, por sempre me chama así, o Gaelciño, non sei que. Buah, miña avoa é moito, tío, xa o podedes descubrir, non? Miña avoa é moitísimo, e para min é a miña vai, tío, é a miña vai, é a miña debilidade, colega. Eu, de verdade, xa digo moitas veces, tío, se houbera unha piba por aí que fora como a miña avoa, tío, eu non son moito de papéis, eu non son moito de papéis, pero chaval, é que eu casaba, tío, eu firmo xa, colega, firmo xa. Porque, claro, miña avoa non é a típica, aparte de lista, lista, porque eu a veces, bueno, agora aproveito que se me echou falar que Carmen aí está dándolle como diela, dándolle a sen oso, entón que está aí entretida e tal, foi para fora e tal, entón que non me sinta tal, pero a tía é, aparte de inteligente, tío, é que ten unha sabiduría, colega, ten unha sabiduría que é fora do normal, tío, é fora do normal. Ela, que agora falase moito de ser estoicismo, do estoico, de non sei que tomar a vida. Que digo, tío, a miña avoa é pero é unha crack, tío, é unha friki do estoicismo, colega. Ela, recordo un día de pequeno, tío, eu queixándome, sei que, porque aquí está auga, que non sei que non me chega ben, que non o quentador non quenta, e a boa, non sei que estábamos lá no pobo, entendes, con butano e tal, e non me quenta a auga, boa, tal. Colleu a tía, dixeme, ven comigo, Gaelciño. E xa sabes como fala a tía, nen? Dixeme, Gaelciño, ven comigo. Fomos ali, levoume a unha fonte do pobo, nen? Ali ao cano, que está ali en Moura, e levoume a fonte do cano, tío, colleu o caño e tal, e dime, mitei que as maciñas, Benito, mitei que as maciñas, está frío, agora imagina que che pasa por todo o corpiño, que che pasa... E a tía, como? Pero vos, estás flipando, tía, estás flipando. Non, que a tía razonoume, nene, razonoume que se me pasaba aquela auga por todo o corpo, que a auga estaría congelada, que eu tiña moitísima sorte de ter auga na casa tibia, nenes, morna, e tal, a tía, bueno, eu cando che, eu soamente sei, cando che a casa, tío, e me encendeu un pouco a quentadora, ainda que estaba tibia, e mi aquela auga soubo unhas rosas, entendes? Soubo unhas rosas. E por qué? Porque tiña unha avoa que vale o que pesa, tío. Vale un mazo, tío, vale un mazo. Iso é valer, tío, iso é valer, iso é sabiduría, iso é saber educar. Que ese equipos pedagóxicos nin leite, vame. Que traen a miña avoa, eu meto nun instituto e flipan, tío. Acaba co bullying mañá mesmo, acaba co bullying, tío. Ela erradica totalmente o acoso escolar, colega. Mira, outro día fun aí co Pablo, dixeme, ven que vou aí visitar os meus avós, e bueno, parece que se están cambiando, colega, vía un pouco desfasado e tal. E me vou aí onde a miña avó, tío, entra, nen lle deu un bico entrar, nin saudeu, nin boas tardes, nin nada. Tío, chegou onde a avó, a ver, avó, dame algo. Dixo, pero colgado, ti que dis? Tío, veño aquí para sacarlle pasta a avó, tal. Dixo, pero ti de que vas, colega? Eu, cando saín, engancheino, dixen, mira, Pablo, que che sea a última vez, tío, que me traes aquí para vir facer isto. Pero ti para que lle queres os cartos á boa, colgado? Pero ti, a tua boa que está aí sentadiña nunha silla que non pode con ela, tío, está aí medio sobrevivindo, e ti, que tes esas pernas áxiles como... Pero fai unhas horas na pizzería, tío, ven aí que se echar as patacas e vendeas ou vendas castañas, tío, en época de outono, pero saca algo, tío, pero de que vas? Que, tío, pasa de min, non, tío, pasa de min, déxame en paz, tío, non me rayes, dime, non me rayes, eu non teño que rayarte, tío, eu metendo aí a lei da Rosalía na cabeza, entendes? Porque eu sei clavadiño a miña avó, eu non sei que me ven, bueno, e non di, como volvas aquí a coller os cartos, tal, pois eu que, pa que queres os cartos, tío? Como este vai tanto de ecoloxista, mellor quere eu, que sei, unha axuda pa limpar aí as beiras do río ou algo, pero, po botellón é verse pedir a boa, tío. Pero ti estás colgado, colega. Pero ti de que vas, tío? Pero ti estás tronado, colega. A mí non me volvas a chamar máis aquí, que veñen contigo na bicicleta e veño para facer isto. Hasta me sinto cómplice, tío. Síntome mal, entendes? Síntome mal. Tú colgado, cambias de vida, non sei que che fago, tío. Paso da tua amizade, entendes, tío? Entendes? Eu colgado, dixo, tío, que tes aquí vir falar un pouco ca miña avó de vez en cando, entendes? Non vou por ali, dixo, ven, home, ven, que vouche ensinar o último xogo de videoxogos que teño aí, tío, que... E veo a casa. A cuestión é que o metín no salón ca boa. O tío saiu descolorido. Saiu descolorido completamente. Blanco como un cadáver. E cando o vin fora, o tío quedou como reflexionando.
E xe, que? Viña movendo así algo no peto. E xe, a ver se lle digo, ela paga tamén, hostia, o mellor, entendes? Acosou a abuela, sin me darei conta. E te dixo, non acosarías a miña avó. Ti que levas aí no peito? No peto, tío, que levas aí no peto? E dime, non, tío, non. É que túa avoa diume un collo e di que se teño este collo no peto, que non volvo probar o alcohol nunca máis, colega. Vouche dicir unha cousa. Túa avoa é unha crack. Casi lle caían as vaguas. Casi lle caían as vaguas, así que aquí vos lo deixo, aquí vos lo deixo. Digo que esta tía é superdotada, colega. Esta tía ten unha sabiduría que levanta... Gaeciño, Gaeciño! Ven aí. Gaeciño, fillo, onde andas? Aí, xa está aí. Bueno, vou, que se me ve ao mellor, entendes? Bueno, vos dadelle like, que la emocionase cada vez que lle dades o like. Gaeciño! Dadelle like e apoyade, que está encantada de estar con... Xa vou, aboa! Estou aquí! Espera! A ver, espera un momentiño. Que queres ti, miña ruliña? Que me tes tolo. É que estou enamorado da aboa. É que estou... Que queres ti, miña ruliña? Alá imos!